Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non entrastes no Instagram, buscastes A Voltas co Prato e lle destes a seguir, mal feito. Moi mal, porque hai que seguir o A Voltas co Prato, que estamos creando comunidade de xente que lle gusta papar, e a nós encántanos papar, e probablemente a xente da casa tamén lle guste papar. Así que, se queredes papar as receitas que facemos hoxe, teñas que facer dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Bueno. Que entraches co repris, co relentí, como entraches? Non, entrei ben. Ti eres diésel ou gasolina? Eu creo que son gasolina. Sí, verdad? Sí, gusta máis a gasolina tamén. Eu creo que tamén, O gasoil. Porque o diésel hai bom. Pero ti eres de boom, explosividade. mecha corta. Claro, eres Ras. mecha corta, sí. Para todo. Quer dicir, na cociña, todo, en xeral. Non sei, agora Na vida- quedeime así, non sei que dicirche, caña. Na vida é de mecha corta, e No. Xulio Mato é de combustión Eu lenta. non entendín a metáfora, eu. No, Eu son de inducción. ti eres de inducción. Eres moderno, non? Entón, Hombre, claro. É un home moi Non hai máis moderno. non hai máis que verme. É un híbrido, estás ademais de moda, non? Estás de moda, eres un híbrido. De moda están os eléctricos. Os eléctricos, bueno, pues estás un pouco desfasado xa. Un pouco desfasado. Vale. Bueno, señores, a ver que cociñamos no día de hoxe, a ver que nos trae Concha de Brión. Son Concha de Brión, fago unhas tapas riquísimas cando invito os meus amigos a tomar o vermú. Vovos a decir a miña receta. Patacas alioli. Cemos as patacas sin pelar, con agua, sal, cando estén ben cocidas. Quitamos ya a piel e acortámoslas en trozos. Preparamos a salsa de alioli, poñemos un allo, un ovo, aceite, nun vaso alto, batimos todo, unhas gotas de limón, mezclamos a salsa cas patacas e picamos un pouquiño de perejil e botámoslo por encima. E xa está listo para picotear. Espero que me mandedes moitas recetas para que eu poida enseñarles aos meus amigos. Un bico para todos. Ai, Concha, que maravilla absoluta, Porque estamos absoluta. Maioría absoluta e maravilla tamén absoluta. Que estamos no verán. Sí, Que no está, medio, é o día xa. de o sea, son os días de tapas, os días de verbenas, os días da sesión vermú, Sí. os días de Os estar días de cos amigos, refrescos, os días de de refrescos, de todo, de pinchos, de mirade que decoración tan bonita temos hoxe aquí, Sí, sí. É que é unha pena que a decoración non se poda comer. Porque é para No, comer, pode. Ah, Pode comer. Queres comer? No, ahora non. Ahora non te apetece? No. No? Pero podes comer unha Podo pataca. comer unha Toma. pataquiña, sí. Queres un cacho de limón? Que se poden comer son de verdad. Claro que son de verdad. Claro, toma, queres un destes tamén. No, nunca, tranquilo, xa me chega, estou bastante ben. No, non quero. Veu comido da casa hoxe. Viñen comido. Bueno, Concha decía de facer tapas, de facer algo moi de verán, que estamos de verán, porque che ven a xente á casa. Claro, moi guai. Sacaron as aceitunas, está moi ben, pero sempre queremos ter algo máis. Unhas patacas alioli, como dicía ela, ou algo como que queres facer, Xulio? Pois eu vou facer algo moi de verán, como son os torresmos. Para facer torresmos, en serio? Sí, non son moi de verán, pero son moi ricos. Sí. E vale Sí. para calquera hora, para un refresco, para un viño. Sí, home. E son os reis de moitos bares, ademais. Sí, Vamos vamos. a facer uns torresmos. Vas facer torresmos de verán. Vamos a facer torresmos de verán e despois algo tamén para suar que é mexilóns tigre. Ben picantes. O sea, todo moi de verán. Según falabas do verán, eu dicía, Sí. estoume cubrindo de gloria. Estou con 35 graus. Na praia en Samil. No, pero sabes o bo? Ti pensa que nos países do este, onde fai moita calor, toman a comida é moi fuerte e picante. Claro. Para que? Para subir a temperatura corporal Sí. e igualar ca temperatura exterior. Pero nós igual Entón, no suas verán. menos. Bueno, vale. Ou tens que tomar máis cervezas. Veremos como saen as dúas receitas de Xulio Mato, as súas dúas tapas, as de Begoña que van ter. Bueno, pois eu vou facer unhas patatas alioli un pouquiño así diferentes. Como a él, o sea, vou vas facer un facer alioli patatas de alioli. morteiro, sí, un Vale. alioli. E despois vou facer unha ensaladiña de berberecho con mango. É unha ensaladiña fresca, pobrao. Sí. Non os torrendos. Está a zorza con piña que fixe un día Xulio Mato, despois está o mango Toma outro mango. con berberecho. Pero a ti non che gusta o mango? Pero como vas facer E mango? non che con gustan os berberechos? Estou, Xa está. mira, de verdad, non vou dicir nada. O único que quero é ver o que van facer estes dous artistas da cociña, incluído o que vai facer Begoña. Hoxe cociñamos tapas, no voltas co prato, quedamos con Begoña Vázquez. Veña, imos aló. Ama pataca. A ver, Bueno, vamos facer unha patata muelle, vale? Necesitamos unha pataca muelle. Unha pataca muelle. A ver, tú atento porque che fai falta.
Porque tú, madre O que me mía. falta a mí, non? Eu que sí, Pero como se fai unha pataca Mira, muelle? primeiro vamos a perfilar así un pouquiño para que quede bonita. Vale, así dun tamaño. Xa tiraches media pataca? Non, porque estou por fa unha tortilla. Ah, vale. Bo nome. Vale. É para que quede chulo. Se che vai vir alguén a casa e che interesa impresionar, Unha pataca muelle, como se fai? vamos cortar así. Para Mira, impresionar, fai atento, uns torrermos. atento. A ver, Porque que boa falta che fai a ti aprender. son como 3 patacas fritas xigantes. Espera, que esta non me vale. Esta gústame máis. A ver. Mira, primeiro vamos a cortar así. Nesta forma. pos os dous pauciños. Vou poñer desde aquí. Pos os dous pauciños para non chegar ao final. Vale. Vale? Ah, Non chegamos ao final e dámoslle primeiro un corte recto. E agora dámoslle a volta á patata. E agora vamos facer un corte oblicuo. Aí. pero Begoña, vale a cortar de todo. Fíaste de min ou non? Non. Pois fíate. Aquí, que pregunta é esa? Xa está. A ver. Bueno. E agora ves? Por favor. Ves que bonita queda. Pero que maravilla é esta? Como Unha vai? Aí foi. Estuvo, quedouche bonita. Estuvo bonita, ben. Bonita quedou e hasta que lle cagou a chan. Pero alucino, fala rapidísimo, mira. Alucino. Fai Fai os outro. torrermos. A ver. Fixadevos na pataca muelle. vou de levantar Begoña. solamente- Ai, mira, Galicia, mira. Vale. Que non podes tirala moito. Ves? Un muelle, Así queda doradiña por dentro tamén. Que chula. E po alioli quedan riquísimas. Procura non tirar esa. Marchamos con Xulio Mato, veña, imos palo. Tengo Gambas, tengo chupitos, tengo croquetas, tengo jamón, tengo morcilla, tengo ensalada, tengo una hueva muy bien alineada. Sí, despois empezaba. I have gambas, I have chopitos, I have croquetas. A ti acordache esta... Claro, este era un anuncio ese anuncio? dos cupóns, ó. Sí. Sí, dos cupóns, é verdad. Non verán, E fixo, era paverísimo. É paverísimo, paverísimo. Sí. Bueno, Vale, pois ti que mira, vas facer? falando de paveros, estou facendo os mexilóns tigre. Paverísimo. Que xa sabes que hai de dous tipos. España, Galicia, se divide entre os que din que o mexillón tigre vai rebozado e os que din que é unha salsa picante. Ah, sí, eso pasa Eso de é certo, verdad. sí, Quero dicir, eso é. eso é como a tortilla, con cebola ou sen cebola. No, porque a tortilla sempre é pataca e jugo. No, pero isto é a preparación que o mexillón aberto e cunha salsa picante, Sí. vale? Non comer mexillón. Rebozado ou sin rebozar? Ou ben aberto cunha salsa picante ou ben unha especie de croqueta. Sí, xa sei como é, sí. Pois ese tamén hai que lle chama Ah, tigre. que son dous tipos diferentes de elaboración, pero que teñen o Eso, mesmo nome. Que teñen o mesmo nome. Vale, e o teu como vai ser? O meu vai ser con salsa. Con salsa? Claro. Telo claro. Claro, ti Telo pensas que vai claro. ser rebozado? Non sei, estouche preguntando. No, o meu vai ser con salsa, aberto ao vapor e con a salsa picante. Vale, Todo aquí vale. teño allo, cebola, pemento vermello, pemento roxo e mira, empezamos xa con un poquinho de alegría, vale? Ai. Unha callenita. Ai. Vale? Dale, Unha callenita, despois botaremos máis picante. Vale. E agora entón, aí o que vai Dime. levar agora é pois 2 ou 3 tomatiños destes picaditos Ajá. para facer unha salsiña, despois vamos a meter simplemente un turmitazo. Un Claro, turmitazo. Simplemente un vale? Un turmitazo. No vamos como a triturar de todo. Como batedor. Bueno, señoras e señores da casa, 664-4834-19, chamade a voltas co prato porque queremos saber que tapas vos gusta, que petiscos comedes vos na casa e, sobre todo, queremos saber como é a elaboración do mexilón tigre, rebozado ou con salsa. Chamade a voltas co prato, 50 eurillos en xogo, dunha vez? E 50 doutra. Moi ben, Xulio Mata, creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe, así que pase, por favor, Concha de Brión, un aplauso para ela. Hola, Concha. Hola. Que tal, como estás? Boas tardes, moi ben. Estás ben? Sí. Bueno, que montaches aquí, Sí? montaches unha. Sí, de verdade, de verdade. O sea, que ti, cando che vais xente á casa, non sabes que aperitivo darlle. Pois non sei. Que diste? A ver, entonces fago eso. Fago uns petiscos desos. Xa, ten aquí dúas amigas sentadas no Pois, sofá. por son Son as elas. amigas que lle van á casa, Pois sí. comer as tapas. Aí está. Como se chaman? Como se chaman? Unha chamase Elvira Sí? e Ángeles. Elvira e Ángeles están aquí connosco. Pensei que non lle sabías o nome. Que se non me acordaba. É que já estou un pouco nerviosa. E despois pensei, a ver se van ser amigas que lle puxemos nosos do programa. Sabes? Pero non, son amigas de verdade. É que lle chamamos María. Ah, porque vale. Entón, son as que che van á casa pedir as tapas. Claro, Non, a tomar o pinchos. vermú. A tomar o vermú, Hombre, claro. Moi ben, pois mira, nós temos propostas maravillosas e Begoña vai che mostrar as que ten ela. Veña, vente comigo, arrímate para aquí.
Vais dubando estas patatiñas. Mira. Ai, que así. rica. Que bonita. Tan bonitas, verdad? Me encantan. Sí, faciliñas de E como facer. fixate? Aí, cortáchelos así. Corteiras, Sí. mira, espera que Primeiro en Un taco horizontal e despois en diagonal, e non? Sí. Moi Xa ben. tiña preparada para outra cousa, pero vou. Sí, sí, sí. Vai facer rápido porque lle quere mostrar a ela. Sí. Tamén lle pasou unha cousa, que é o chan. Ai, bueno. Ten o chan cheo de patacas. Caiu unha. Bueno, bueno. Mira, ten cheo de pataca, madre mía. Que como eres, Mira, mira como fai, mira, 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 así, ves? primeiro, Mira que boa idea. moi fácil. Sí, moi bonita. Primeiro cortámosla así. Pero que non chego abaixo Claro, de Non todo. chega Por eso lle abaixo, pon os por dous eso ponemos palillos. as brochetas. E agora, así, Claro. en oblicuo, Sí, sí, sí. vai lle dando, xa che queda. Mira, Que mira. bonita. Ves? Ai, vaya idea. A verdade é que a idea é moi Sí. boa e seguro que resulta moito, Moi, sabes? Queda hombre, moi queda moi ben, boni- queda hasta bonito. Queda máis doradiña. Hasta pos netos. Sí, queda moi bonita É para verdad, nenos. para os cativos da Para casa moi darlle aos interesante. nenos. Vamos ver a Xulio, veña, vamos aló. Moi boas. Hola. Xulio, mato. Mira, pois eu Ai, estou facendo dúas como cousiñas huele. diferentes. Estou facendo unha salsiña para uns mexilóns tigre, vale? Os mexilóns tigre ti como os fas? Rebozados ou en salsa? En salsa. En salsa. Bueno, acertaste, entonces, Xulio. Polo menos acertamos, tío, 50%. Mini punto por Xulio, de momento. 50%. Vale, vale. E aquí teño allo, cebola, pemento vermello, pemento roxo e unha quindiña de cayena. E agora vamos a poñer tamén un pouquiño Un pouco de brasa. Aí. de brasa para que nos piquen, eso, vale? Un pouco de eu brasa. vos non yo voto. Ti eres de picante. Eu non. Pois vouche Moi ben. facer uns con pouquiña salsa, vale? Sí, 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 Vale. sí. Ahora non lle dou quitado, pero... A ver, Entón ¿qué aí, vamos a abrir cun Aunque pouquiño pico un de... pouquiño non pasa nada. Un pouquiño de viño branco, vale? Lo tapamos, dámoslle Un airiño. a tope. Bueno, así que non lle Taquea. gusta o picante e Xulio fai algo picante, eh? Bueno, pero tampouco... Pero tampouco lle botei moitísimo, Ah, verdad? claro, no. Foi un guiño Por sí, eso, para xa, callena xa. dantes. son un gatiño fuerte. Sí. Bueno, Concha, despois do que estás vendo, quero que me contes un pouco cal das dúas diste. Bueno, pois poñería ya as miñas amigas. As patatas esas. Directísima. Directísima. O mexilón E nada. o mexilón tamén, No, hombre, non con me mintes. isto... Non me mintes. Menudo vermú que faz con esto. O vermú con isto vai riquísimo. Estarme mentindo. Pero a patata vai moi ben, a A pataca. pataca vai moi ben. Vai A moi pataca ben. Bueno, pois veremos que é o que Pero pasa claro, despois. con outra cousa. Tens que poñer con outra cousa. Claro. Ela vaiche facer outra cousa tamén. Claro. Non vai ser o único que vai facer. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes coas túas amigas, despois chámote, vale? Vale. Un aplauso para Concha, que está con nós, con a Voltas co Prato. Ven, anda, ven pa acá, dime. Ven, anda, ven pa acá. Vouche enseñar a facer un alioli de morteiro. Pero, mira, escoita, a ver. Que che pasa? Eu xa sei que o programa é de cociña e que a xente quere aprender desde a casa. Sí. Pero é mellor que digas, voulle enseñar á xente a fazer que dicirmo a min. Eu quero que tú tamén aprendas. Vale. Teñoche un pouco de así de Aparece. pena. Darme pena. Vale. O próximo día que ti non poidas vir, cociño eu. Mira, guau, que alegría me dabas. Veño de Eso público. quero velo eu tamén. Veña, como vai o tema? Un dente de allo sin o nervio central, Vale. Sal, botei aquí, e agora voulle botar un pouquiño de vinagre. Vinagre Para que que viño. sí, de viño, para que nos axude un vinagre que che guste, tamén se te gusta máis de mazá, por de mazá. Ah, vale. Para que che axude a emulsionar. O que vamos a facer é unha emulsión de allo con aceite, que é un al e oli. Vale? Unha emulsión de allo e aceite que é un al. E oli. Moi ben. Entonces, ves que vai collendo corpiño, ves que fais unha pastiña. Se un al e oli non leva moito facelo. No, é mellor que estuvera o morteiro sempre no conxelador porque sale antes. Conxelado. Conxelado. Entón agora vámoslo montando aceite, sí. O sea, Hasta que se fai unha pastiña. Moitas veces compramos a maonesa, compramos o alioli e realmente non tardas en facelo. Non se tarda en facer, non. Vale. Nada. Entón, importante. A diferencia é moi grande, A diferencia de sabor supoño que será tamén Depois vouche importante. dar un pouquiño a probar. A ver, un dente de allo sen nervio. Sen nervio. Un pouco de sal. Un medio chupito de vinagre, Medio máis ou chupito de menos. vinagre que nos guste e aceite. E aceite. E a darlle voltiñas E o para que aceite a emulsione. darlle voltiñas hasta que vexamos que fai unha pastiña así como se fora o alioli, que O estamos alioli. acostumbrados. E se non temos morteiro na casa, que fas? Se non ter morteiro na casa, cómpralo. Vas por el, que non son... A ver, eso... No, co batedor non vale. Co batedor é mellor, Mellor que non. mellor sale así. Sal máis rico. Levamos un pouquiño máis de traballo, pero queda moito máis rico. Todo o que se fai a mau, Así tamén faz brazo. tamén. Digo eu. Mira, xa ves como vai collendo xa? Sí. Ves? Mira. Ostras. Sí que vai collendo xa... Vai collendo un pouco corpo. de sustancia. Veña, vamos falar coa xente da casa. Fina de Lugo, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Ben, A ver, se eres de Lugo,
entendo que che gustará moito as tapas, porque en Lugo poñen moitas e boas tapas. Sí, a mí as tapas encantan, cando vou tomar un vermú ou unha cerveza ou por aí, gustan muchísimas tapas. Aí pola zona bella, preto da catedral e demais, por donde a zona de bares, poñen moitísimas tapas, Moitísimas tapas e boas. Boas, sí. Cal sería a túa tapa favorita? A ver, aquí teño moitas tortillas, calamares, a ver, pimientos, croquetas, torresmos. Sabes o que me gusta a min? O chourizo ao viño. Tamén. A min o chourizo ao viño é unha cousa que me encanta, así cando che ponen os chourizos pequenos, sabes? Sí. A mí non sei se por suerte ou por desgracia, gústame todo. Bueno, pois mira, tes boa sorte. Bueno, non sei se das receitas que estamos facendo hoxe tes algunha que che guste máis que a outra. A ver, a min os torresmos gústame moito. Mano. Gracias. Mexilón tigre non, patacas non, mellor torresmos. Mexillóns tamén. Mexillóns tamén. Bueno, pois de momento todo para Xulio. Fina, un bico moi grande. Grazas por chamar e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, gracias. Veña. Un bico para vosotros. Hasta loguiño. Chao. Emulsionou? Xa case está, mira. Xa case está, Está perfecto. Nada, esta é cuestión de ir dándolle brazo. Está perfecto. Bueno, pois vamos a contar mentre tanto cousiñas a Galicia, porque no verán calquera excusa é boa para socializar. Festas do patrón ou da patroa, xuntanzas familiares, vacacións ou simplemente esta caloriña que nos revolve o corpo. Queremos tertulia, pero apetece comer de outra maneira. E tapas, espetadas e racións son os reis da estación. Sí, non hai nada mellor ca un variadito para petiscar entre amigos e amigas. Embutidos, algo de pan, untables caseiros, frituras sinxelas, unha selección de froitas con queixo son algúns dos nosos clásicos favoritos. Pero tamén nos podemos poñer algo máis creativos e facer ovos con recheo diferente, un escabeche lixeiro para acompañar verduriñas ou peixe ou simplemente, como Begoña, unhas pataquiñas con alioli. Como vedes, ideas hai un cento delas e hoxe nós temos 4 para ofrecervos. Todos os detalles estarán en donde? Ai, amigos e amigas, en @avoltascoprato. E aproveito para preguntarvos cal ides probar primeiro das 4. Cal vos gusta máis? Podelo comentar tamén nas redes sociais. Marchamos con Don Xulio Tigre Mato. Que pasa, tigretón? Pois aquí ando. Como estás? Non sei que dicirche cando me falas así. Quedei sin resposta. Bueno, vamos a facer os Tengo gambas, tengo chopitos, tengo croquetas, tengo jamón, tengo morcilla, tengo ensalada, tengo una hueva muy bien alineada. E panceta. É panceta. Vale. Xulio de cantar non é. Touciño entrefebrado. Para Touciño facer o entrefebrado, qué? vale? Para facer torresmos. Vale. Torresmos. É como Moi ben. facer unha carne en dúas cocidos diferentes, vale? Primeiro vámolo cocer, entre comillas, e despois vámolo fritir. O sea, primeiro coces e despois frites. Entón, pero cal é o matiz? Que vámolo cocer en aceite. Entón, cortamos en trozos xa. Entón, vale cocer a aceite a baixa temperatura, entendo, Eso, non? vamos deixar que se coza durante unha hora e cuarto, dependendo do grosor que fagamos os... Problemas aí. Pero temos maxia xa preparada, Vale, non te perfecto. preocupes que non vamos, aquí non hai trampa. Vale. Entón, Vale. que estén cobertos dunha grasa, pode ser ben grasa de porco ou ben un aceite que sexa dun sabor suave. Entón, un aceite de xirasol, un aceite de oliva moi suave, vale? Entón, eso que facemos, cocémolo, como te digo, chup, simplemente que vaya bailando unha burbulla por riba da pota, e vámoslo cocer durante aproximadamente unha hora e cuarto. Este estivera unha hora, que che vou enseñar agora, vale? Bueno, pois eu creo que podemos lanzar a pregunta de concurso. Sí. Xa que estamos contigo. Veña, que 2 ingredientes precisa Don Xulio Mato para facer os torresmos? Touciño entrefebrado e aceite. Na máis. E aceite non llevamos a dicir se é de oliva ou é de xirasol. Un aceite suave. Un aceite suave. Un aceite. 664-483-419. Que 2 ingredientes precisa Xulio para facer os seus torresmos? Touciño e aceite. Vale, pois 50 euros en xogo, por favor, chamade ao Voltas co Prato que queremos repartir cartiños, Aquí repartímolos todos os días, Hombre. Que non quen anda aí Marcos anda, sí, aquí repartímolos todos os días, Así, soltamos e mandamos para Marcos casa. fai o avión. Nos cumplimos todos os días. Nos cumplimos. Todos os días. Nos chegamos en hora. Non hai retraso cos cartos neste programa, nunca. Chegan, sempre. Bueno, vamos a ver. Veña, vamos alá. Aténdeme un pouco, que senón... Mira, tociño entrefebrado. Botaríamos este aceite desde frío, vale? Aceite frío, botamos o tociño en frío e poñémoslle a lume moi suave. Falo de se temos unha vitro ou unha inducción do 0 ao 9, nun 1 ou nun 2. Moi pouco. Moi pouquinho, simplemente que ferva. Entón, o resultado que queremos é isto. Vale, telo aí. Xa temos aquí o resultado de como sería. Vale?
Despois de estalos cocendo. Eso é, durante unha horiña, que quero que vexas, sobre todo, o coiro, que normalmente é o máis complicado. Ostras, mira que como pintaza está. ten xa, Vale, ves? Mi madre. Entón, isto ahora que temos que facer? Secalo moi ben. Secamos este exceso de grasa que poida ter. Con cuidado, porque nos vai quedar pegado. Vale. Isto é o que vamos fritir en aceite ben quente, vale? Vale. Aproveito para decirlle ao meu sogro, a José Antonio, que lle encantan os torresmos, que xa sabes. Vale. O día que poña po churrasco, levámonos. Claro, que os faga él. Que os faga él, xa que lle gustan tanto. Falos un día, probámoslos. Ou ahora que sabes como vai, podrías facer ti. É mellor que os faga él. É así. Bueno, pois entón agora, tan pronto me ferva, se queres, tan pronto teña ben quente o aceite, se queres aviso. Sí, pois veña, marchamos. Casi fumegando, eh? Mentres tanto, marcho con Begoña, veña. Xa non quere nin falar comigo, dá as cousas. Eu falo o que queiras, eh? Eu xa teño aquí os berberechos, estou facendo a miña ensaladiña de mango. Ai, Dios mío, o que estou vendo, eh? Que che pasa? Ai, Galicia. Mira, simplemente Ai, Galicia, vou vai botar botar un pouquiño de lima, mango, cebola, pemento roxo, pemento verde, un pouquiño de tomate, que estamos en temporada. En donde viches ti isto? Eu invento máis cousas, cañotas. En que soño... Suéleme salir bastante ben. En que soño turbio tiveches ti isto? O sea, en que momento da tua vida se che pasou? Vou mesturar un berberecho con mango. Mira, nesta vida hai que probar de todo. Non? Ai, sí. Non che parece? Incluso mango con berberecho. Incluso mango con berberecho, sí. Estou vendo as patacas e que dicías ti que iban quedar máis doradiñas, así que están máis douradas, sí. A verdade é que sí, Xa están casi... Sabes que unha patata frita, cando deixa de espumar, é cando está frita. Cando tes que sacar. Cando tes que sacar. Entón, cando deixa de botar burbullas... cando deixa de botar a burbulliña, así como cando aquí. está. Vale. Sí. Entón está a piques, non? Porque xa bota pouquiño. Pouco lle falta, xa bota pouquiño. Moi ben, pois aí están esas pataquiñas de Begoña Vázquez que están casi listas, e van a comer con alioli. E agora vou facer Vai, maravilla. un pouquiño de aguacate. Sí. Sí. Sí, que? Un pouquiño de Un aguacate. pouquiño de aguacate con un pouquiño de aceite e un pouquiño de lima. Vou falar con Carmen a ver se lle podemos repartir 50 euriños. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. De Santiago de Compostela, non? Sí, Bueno, bo tempo hoxe temos en Santiago, é verdad? sí, a verdade é que sí. Hoxe dá gusto, porque despois digan que chove en Santiago. Porque hoxe está apretando que dá gusto. Verás mañán. Ai, dan mellor para mañá ainda? No, peor. Dan chuvia para mañá. Bueno, pues, chuvia. eu ás veces agradezo, eh? Sí, porque ás veces os bombóns como a min derrétense, entendes? Bueno, Entón... Bueno, Carmen, é broma. Por 50 euriños, veña, que dous ingredientes precisa Xulio para facer os seus torresmos? Pois touciño e aceite. Moi ben, 50 euriños que marchan para Santiago de Compostela. Moi ben, Carmen. Pois moitas gracias. Felicidades, moitos parabéns. Gracias. Es de comer petiscos, ti, ou non? Sí. Sí, hai algún que che guste dos que temos aquí? Sí, o de Xulio está moi ben, eh? Bueno, vale. De momento Xulio vai lanzado, eh? hombre, Vai lanzado. estou fastidiada hoxe. Bueno, Carmen, un bico Moitas grande. gracias. Venga, Hasta gracias. Un loguiño. bico para todos. Chao. Hasta loguiño, chao. Veña, que vas? Vas bater ti tamén? Vou bater, sí. Pero vou Vale. sacar as patatas xa. Eu estou aquí un pouco a distancia con Xulio porque aquí lle está saltando todo isto este home, eh? Sí, Claro. porque se me fixo bloque, isto é un carai. espectáculo, o que che está saltando, Xulio? Isto é un espectáculo de torrermos en bloque. Mi madriña, Mira como se pon el. Sí, pero estou aquí, non me aparto, como a ti. No, claro. Quéimate ti, mi madriña. Pero está empezando, mira. Pero canto tempo? Buah, que pasada. Nada, ahora son un par de minutiños só. Mi madriña. Non te rimer moito que salta, No, é que salta bastante, está saltando moito, sí. Eu teño seguro bo, ti non sei. Pero escoita, saltan porque os pasaches, porque os cociches No, antes. saltan porque hai que secalos moi ben. Ves, mira, como vamos a Buah, que pasada. Entón, teño aquí xa preparado para ir sacando. Aí Bueno. crujientiños. Hola, que pasada. Ves, canto tempo lle levo a fritirse? Sí, Nada, sí, un sí. minutiño. E agora, como non teñen sal porque é panceta fresca, agora temos que... Isto vale Salgado. para calquera época do ano, eh? Hombre. Estamos descubrindo torresmos de verán. Mira que bo. Oxe, non voltes co prato. Mira que vos... mira como... Boa. Atreveste. Non, está moi caro. Espera que refríe un pouco, así, Vamos a probo parar despois. así un pouquiño. Sabes a quen lle vai gustar? Espero. A un compañeiro noso, A quen? a Vicente. Aí sí. Ti sabes qué? que os torresmos a Vicente encantan, é verdad? Non sabía. Pois agora xa o sabes. Sei que o tomate o tolea por el. Pero... É mentira, non lle gusta. Vamos falar coa nosa convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo, porque estes torresmos, a verdad, é que recenden que dá gusto. Veña, arrancamos pala. Ollero, vamos a ler. Veña. Hola.
Voume sentar aquí no medio de vos as tres, vale? A ver, ai, contame, como estás? Ai, deseando probar, sí. Bueno, Teño unha pintaza. Voulle preguntar tamén ás túas amigas, porque ao mellor elas non Aí, a teñen ver. algunha preferencia. A ver, hola. Hola, Vostede quen é? Como se eu chama? chamome Ángeles. Ángeles. Pois a ver, Ángeles, das receitas que temos, cal é a que máis... Os torreznos esos que me encantan. Outra máis? Xa se nota. Si, ti és como Vicente, o noso amigo, non? Sí. Os torrezmos Pois sí, están pois espectaculares. sí. Bueno, pois despois igual che deixamos probar un pouco. Vamos por aquí, por este lado, a ver. E vostede como se Pois chama? é o mismo, chamome Elvira, pero os torresmos encantan, xa non fai falta nin que me pregunte. Porque xa está entrando o apetito. Sí, parece que abre o estómago, verdad? Sí, a estas horas ven de maravilla. Oix, pois vouche dir É unha boa cousa. hora. Concha vai ter que apuntar a receita. Home. Cando lle vallades á casa. Non, Co vermú. co vermú, Concha. Pa vermú, Hombre, Concha. claro, pero ainda teño algo máis tamén, algunhas máis, Ai, tes máis, ti, anotadas. Teño amigos, sí. Ah, amigas. Amigas. Pensei que dicía receitas, amigas. Teño máis amigas. Vale. Pois mira, voulle pedir ás túas amigas que che den un aplauso porque nun minutiño vas vir probar, vale? Moi ben, Un aplauso para Concha que está con nós, hoxe no Voltas co Prato. Veña, vamos aló. Ai, Xulio. O home dos torresmos hoxe, Os torresmos triunfa, Está triunfando absolutamente con todo o mundo cos torresmos. A ver, os mexilóns tigre. Mexilóns tigre, ca súa salsiña. Hola. Mira que... Bueno. Por aquí así un chas. Bueno. Como faría Marcos. Sí. Aí está. Que rico. Que pintazo. Super ricos, naturales, co toque xusto de picante para non tolear, Para non tolear a Concha. Moi ben. Pois vamos, aló. Vamos aló. Sí. Veña, vamos con Begoña, veña. Vamos alá. Eu creo que podemos chamar de paso a Concha, non? Cando queiras. Xa que veña. Pois vamos levantar a nosa convidada de hoxe, que veña Concha de Brión, porque ten moito chollo por diante. Un aplauso para ela, Concha, ven con nós. Uf, a ver o chollo que ten esta muller. Ven por aquí. Ven xa... Non, pasa palo. Ven xa machucando os beitos, ven así. Que pintaza. Concha, Ai. tens que probar 4 pratos e tes pouco tempo, así que Non sei empeza a comer, por donde cando empezar. queires. Veña, valle dando. Veixo Xulio moi orgulloso, demais, Non te queimes, Este me encanta. Este dalle igual. Dixo, No, dille no, ti. Non te queimes, dalle igual. Veña, vamos con a segunda pregunta de concurso. Que salsa levan as patacas de Begoña Vázquez? Alioli. Sí. Al e oli. E además caseira, Caseiro. Caseira. Sí. É tan caseira que lle Alioli. saltou aquí a gafa, Begoña. Saltou unha gafa, Saltou sí. a gafa. Intentei non limpiar para non fun capaz. 664-4834-19, teléfono de Voltas co Prato, chamade, temos 50 euriños en show. Que salsa levan as patacas de Begoña Vázquez? Al e oli. Al e oli. Vas ben, Concha. Sí. Pato vermú. Imos alá. José do Porriño, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, por 50 euriños, que salsa levan as patacas de Begoña? Eu diría que alioli. Eu diría que ben. Moi ben. Un aplauso. Maravilla, moitísimas grazas por chamar. Un bico enorme, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moi ben, outro para ti, chao. Veña, un bico. Gracias. Hasta luego, chao. Ai, Concha. Riquísima. Espera, é que te estás derretendo ou estás queimando? No. Ah, vale. Es que estou saboreando. Estás saboreando? Hombre. Notas a explosión. Moi ben. Probaches todo ou quedache algo? Todo. Ah, xa probaches todo? Pois veña, imos alá. Concha de Brión, despois de probar as 4 tapas que fixemos hoxe no Voltas co Prato, quen gaña o programa de hoxe? Xulio Mato cos seus mexilóns. Os mexilóns gustaron a Concha. Aí está. Que maravilla.